O candidato do BNG pola provincia da Coruña, Xosé Luís Rivas, pediu inversión e recursos para o complexo medioambiental de tratamento de residuos sólidos de Lousame, que dá servizo a nove concellos do Barbanza e xera 190 postos de traballo. Os nacionalistas propoñen pequenas plantas territoriais para o tratamento dos residuos sólidos fronte ao modelo de Sogama. Na súa visita ao Complexo Medioambiental de Tratamento de Residuos Sólidos de Lousame, o candidato do BNG pola provincia da Coruña, Xosé Luis Rivas, asegurou que o futuro da xestión do lixo pasa pola creación de plantas para o seu tratamento, como é de Lousame, que atende a nove concellos do Barbanzo e xera máis de 150 postos de traballo. Para o candidato nacionalista, a planta de Lousame é un modelo a seguir fronte ao modelo fracasado, ruinoso e insostible de so gama, con millóns de toneladas de residuos tóxicos almacenados en montañas de lixo en Cerceda e incumprindo a lei europea estatal e galega, un modelo dixo baseado na queima de residuos e contrario á preservación do medio ambiente. O candidato, acompañado de concelleiros e concelleiras nacionalistas de concellos adheridos á Mancomunidade do Barbanza, aos que dá servizo a planta de Lousame, afirmou que resulta imprescindible defender Este servizo básico é garantir o tratamento da materia orgánica para a elaboración de compost, así como a reciclaxe de envases vidro-papel, pilas, refugallos ou aceites. Neste sentido, puxo en valor o plan Revitaliza, posto en marcha polo Concello de Pontevedra coa distribución de composteiros por toda a provincia e que xa superan os repartidos pola Xunta en todo o territorio galego, segundo o sinalo